Bo día a todos e a todas. Esta iniciativa encádrase pues, nas dúcias, creo, que se defenderon xa en plenario e en comisión e que falan de dúas perspectivas diferenciadas, antagónicas, a do Executivo e a do grupo mayoritario que sostenta o Executivo, que di que todo está ben e que existen dúas linguas en perfecto equilibrio que viven de forma armónica na sociedade, o que chaman eles bilingüismo armónico, é que é unha absoluta falacia científica, porque, desde logo, non existe na sociedade ningún equilibrio no uso social, ningún equilibrio nas funcións, ningún equilibrio na posibilidade de poder vivir tanto en galego como en castelán. Desde logo, en galego, vivir a cotío non se pode facer. Polo tanto, estamos ante unha falacia que é a que se impón. E esa falacia impónse de dúas maneiras, tristemente. Por un lado, a través da sustitución da lingua dominada pola dominante, onde o castelán está se impoñendo en cada vez máis usos. E así o din as enquisas do IGE. E por outra banda, nun proceso de asimilación que está destruindo por riba a propia natureza interna da lingua galega a través de procesos de castelanización que están desfacendo mesmo a lingua galega por dentro. Polo tanto, sustitución, asimilación é o que estamos vivindo hoxendía debido a unha errática política lingüística ou non, porque quizáis sexa esa deliberada vontade que ten o Partido Popular de non favorecer en absoluto o proceso de normalización da lingua galega, porque hoxe en día o que vivimos é unha desfeita. É dicir, na franxa de 5 a 14 anos falan en castelán o 75%, de forma habitual, o 75%. En galego, polo tanto, o 25%. Esa é a realidade. E aí non está garantido, ademais, o relevo xeracional. Na xustiza, como xa se dixo, pois é un eido social máis que ve como existen exemplos, casos que demostran que se pode facer, pero que non existe, desde logo, a vontade política por parte da Xunta de Galicia de que se faga en todas partes, porque non pode ser simplemente vontade o voluntarismo. Ten que ser unha política que garanta dereito lingüístico, un dereito de cidadanía básica como é poder vivir en galego. Mas iso non se fai. O propio fiscal de Galicia recoñecía aquí que o galego non estaba normalizado e que, polo tanto, non se atendía, non se garantía o dereito lingüístico da cidadanía galega. Polo tanto, esa é unha realidade. Vostedes teñen que traballar, pero non queren facelo, porque, ademais, están mantendo unha imaxe social coa súa política, unha imaxe social do galego que contribúe a manter prexuizos, estigmas, que contribúe a facer como máis relevante o uso da lingua castelá, e está acontecendo que nos desplazamentos de xentes que veñen do rural abandonan o galego en canto pisan a cidade, porque vostedes seguen inoculando un imaginario social de usabilidade, de honorabilidade para as persoas que usan a lingua castelá. Nos, lóxicamente, xa o dixemos en varios contextos, non queremos que a lingua galega sexa un museo digno para un, digamos, un obxecto etnográfico, digno de apreciar, digno de querer, folclórico. Non queremos que sexa a nosa lingua, a lingua de uso habitual e cotía en sociedade. Queremos que sexa a lingua que teña posibilidades de disputarse os espazos de lecer, porque aí onde a mocidade, lóxicamente, podería ver esa usabilidade, pero nos espazos de lecer, nos espazos de comunicación, nos espazos en calquera que vostede camiñe no día a día, comercio, sanidade, en educación estamos la perdendo, xustiza, onde o índice de normalización lingüística era inferior ao 30%, nos últimos datos coñecidos, porque non hai datos científicos por parte de política lingüística, os últimos datos eran do 2007-2008, falaban dun 30%. Por tanto, estamos nun contexto de regresión, nun contexto de asimilación das formas lingüísticas do castelán, estamos nun contexto de sustitución que fai que o castelán se impoña o galego, e, por tanto, nos, que xa defendimos por activo e por pasivo, incluso, como di a Carta Europea
das linguas minoritarias, rexionais e minoritarias, haberá que apostar de forma decidida por contextos de inmersión lingüística en galego para non perder de forma definitiva a lingua galega. Nada máis e moitas grazas. Grazas. Grupo autor da proposición non de lei, ten a palabra a señora Vilán. Si, ten a palabra a señora Vilán, por favor, denlle voz ao escano da señora Vilán. Ahora sí, gracias, presidenta. O primeiro que quero facer é darlle as gracias aos grupos que apoian esta iniciativa. E me sorprende que o señor representante do Partido Popular me califique como infiel. Eu podo recibir moitos adxectivos, pero o de infiel creo que non é un que deba recibir. Nin eu personalmente, nin o meu goberno, no momento en que estivo presidido por Emilio Pérez Touriño, porque houbo, ademais,